Sempre se di que opositar é duro. Moi duro. Duro con ganas. Pero con esforzo e cun bo equipo de preparación, conseguilo é posible. Recomendaría la Academia NOS por mi experiencia y sobre todo destacar la acción de Fátima, que fue mi profesora en la especialidad de formación profesional. Me pareció increíble a nivel la exigencia de las clases. Todas las vueltas que yo le pude dar a la programación fue gracias a ella y tuve súper buenos resultados. Bueno, eu creo que o máis importante que ten nós, ou para min, o máis valioso é a xente que ten traballando. Mencionaron o meu preparador Jairo, que unha paciencia infinita e sempre soubo moi ben como motivarnos. Creo que media praza ya debo a él. E tamén, por exemplo, Diego, que ali en Lugo está sempre recibíndonos con sorriso, e é moi importante rodearte nese proceso de boa xente. O apoio e o equipo que había detrás que me facía gañar seguridade, confianza e que me facía moitas veces poñer os pés na terra e abrir os ollos e dicir, pois eres capaz de sacalo. Non é fácil, pero se les o fixeron, ti tamén podes.